Capítulo 6. Despois disto, foi Xesús a outra banda do mar de Galilea, o de Tiberíades. Seguía unha chea de xente, porque viran os sinais que facían os enfermos. Subiu Xesús ao monte e sentou alí cos seus discípulos. Estaba a chegar a Pascua, a festa dos xudeus. Levantou a vista Xesús e, vendo vir tanta xente cara a él, díxolle a Filipe: «Onde imos mercar pan para que coma esta xente?» Isto dicíao para tentalo, que el ben sabía xa o que ia facer. Respondeulle Filipe: «Nin medio ano de xornal chega para que cada un deles reciba un codelo». Un dos seus discípulos, Andrés, o irmán de Simón, díxolle: «Hai aquí un rapaz que ten 5 bolos de pan de cebada e 2 peixes. Claro que é iso para tantos?» Xesús ordenou: «Facede sentar a xente». Había moita herba naquel sitio, e sentaron como a uns 5.000 homes. Entón colleu Xesús os pans e, dando grazas, repartiu os sentados canto quixeron e o mesmo os peixes. Cando se fartaron, díxolles aos seus discípulos: «Recollede os anacos sobrantes para que non se estrague nada». Entón xuntáronos e encheron 12 cestas cos anacos dos 5 bolos de pan de cebada que lle sobraran os que comeron. Ao veren aqueles homes o sinal que fixera, dicían: «Este sí que é o profeta que había de vir ao mundo». Entón Xesús, decatándose de que o ían vir coller para proclamar o rei, retirouse só outra vez ao monte. Como xa caera a tarde, baixaron os seus discípulos ao mar e, montando nun bote, dirixíanse cara a outra beira. Xa era noite pecha, e Xesús aínda non chegara onde a eles. O mar empezouse a picar, porque ventaba rexo. Despois de levar embogando unhas 3 millas, viron a Xesús camiñando por riba do mar e, conforme se ía chegando o bote, empezaron a coller medo. Pero el díxolles: «Son eu, non teñades medo». Entón queríano facer subir o bote, pero naquel instante o bote quedou varado no sitio onde ían. O outro día, a xente que quedara na outra banda do mar decatouse de que alí non había máis ca un bote e que Xesús non montara nel cos seus discípulos, senón que estes marcharan sós. Nisto chegaron algúns botes de Tiberíades, de cerca do sitio onde comeran o pan despois de o Señor dar grazas a Deus. Así que, en vendo a xente que Xesús non chegaba alí, nin tampouco os seus discípulos, montaron nos botes e chegaron a Cafarnaún buscando a Xesús. Atopárono na outra banda do mar e dixéronlle: «Rabi, como chegaches aquí?» Xesús contestoulles: «Con toda a verdade volo aseguro, buscádesme non porque vistes sinais, senón porque comestes pan ata vos fartar. Traballade non polo pan que se acaba, senón polo que dura deica a vida eterna, o que vos dará o Fillo do Home, pois el é a quen o Pai Deus marcou co seu selo». Eles preguntáronlle: «Que temos que facer para realizar as obras de Deus?» Respondeu Xesús: «Esta é a obra de Deus, que creades naquel que el mandou». Replicáronlle: «Que sinal fas ti para que vendo creamos en ti? Que podes facer? Os nosos pais comeron o maná no deserto, conforme está escrito: deulles a comer pan do ceo». Entón, díxolle Xesús: «Con toda a verdade volo aseguro, non foi Moisés quen vos deu o pan do ceo. Meu Pai é quen vos dá o verdadeiro pan do ceo, pois o pan de Deus é o que baixa do ceo e que lle dá vida ao mundo». Dixéronlle entón: «Señor, danos sempre dese pan». Xesús respondeulles: «Eu son o pan da vida. Quen ven onde a min non pasará fame, e quen cree en min endexamais non terá sede.
pero xa vos dixen que, aínda que vistes, non credes. Todos os que o Pai me entregou virán onda min, e a quen ven onda min non o botarei fora. Pois eu baixei do ceo non para facer a miña vontade, senón a vontade daquel que me mandou. Esta é a vontade daquel que me mandou, que non perda a ningún dos que me entregou, senón que os resucite no derradeiro día. Esta é, polo tanto, a vontade do meu Pai, que todo aquel que ve o Fillo e cree nel teña vida eterna, e eu resucitareino no derradeiro día. Entón os xudeus comezaron a murmurar del, porque dixera: eu son o pan que baixou do ceo. E dicían: non é este Xesús, o fillo de Xosé? Non lle coñecemos o pai e máis a nai. Como di logo eu baixei do ceo? Xesús respondeulles: non esteades aí a murmurar. Ninguén pode vir onda min senón o trai o Pai que me mandou, e eu resucitareino no derradeiro día. Está escrito nos profetas: todos serán ensinados por Deus. Todo aquel que escoita o Pai e aprende, ven onda min. Non porque alguén vise o Pai, o único que viu o Pai é o que estaba onda Deus. Con toda a verdade volo aseguro, quen cree ten vida eterna. Eu son o pan da vida. Os vosos pais comeron o maná do deserto, pero morreron. Este é o pan que baixa do ceo, para que quen coma del non morra. Eu son o pan vivo que baixou do ceo. Se alguén come deste pan, vivirá para sempre. E o pan que eu darei é a miña carne, para a vida do mundo. Discutían entón entre eles os xudeus: como pode este darnos a comer a súa carne? Díxolles entón Xesús: con toda a verdade volo aseguro, se non comedes a carne do Fillo do Home e non bebedes o seu sangue, non teredes vida en vós. Quen come a miña carne e bebe o meu sangue, ten vida eterna, e eu resucitareino no derradeiro día. Pois a miña carne é verdadeira comida, e o meu sangue é verdadeira bebida. Quen come a miña carne e bebe o meu sangue, permanece en min e eu nel. Así como o Pai, que me mandou, vive e eu vivo polo Pai, así tamén quen me coma vivirá por min. Este é o pan que baixou do ceo, non como o que comeron os pais que mesmo así morreron. Quen come este pan vivirá para sempre. Dixo estas cousas ensinando na sinagoga, en Cafarnaún. Cando tal oíron, moitos dos seus discípulos dixeron: que dura é esta doutrina, quen pode admitir tal cousa? Comprendendo Xesús que os seus discípulos murmuraban do asunto, díxolles: escandalízavos iso? E logo se vísedes o Fillo do Home subindo a onde estaba antes. O Espírito é quen dá vida. A carne non vale para nada. As palabras que eu vos falei son espírito e son vida. E, aínda así, hai algúns de vós que non creen. Pois ben sabía Xesús dende o principio quen eran os que non crían e máis quen o había de entregar. E proseguiu: por iso teño vos dito que ninguén pode vir a min se non llo concede o Pai. Desde aquela, moitos dos seus discípulos botáronse para atrás e xa non andaban con el. Preguntoulle entón Xesús aos 12: vos tamén vos queredes ir? Respondeulle Simón Pedro: Señor, e onde a quen imos ir? Ti tes palabras de vida eterna, e nós cremos e recoñecemos que ti és o Santo de Deus. Xesús dixo aínda: non vos escollín eu os 12, e máis un de vós é un Satán. Falaba de Xudas, o de Simón Iscariote, pois este, sendo como era un dos 12, había o de entregar.